Que tal, saúdos? As liñas do transporte público de Pontevedra xa están definidas. En cuestión de segundos vemos todos os detalles. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Arrancamos falando do transporte urbano na cidade. A Xunta publicou o anteproxecto de explotación e definiu cales serán os traxectos que formarán parte da área metropolitana e cales seguirán sendo obrigado ao Concello. Un avance moi importante que fixe unha base sólida sobre a que o goberno local terá que seguir traballando. A Xunta de Galicia presentou no DOGA as 27 liñas de transporte público que estarán activas proximamente na cidade. Ademais, tamén definiu a área metropolitana que estará formada por 4 concellos: Pontevedra, Marín, Poio e Vilanova. O goberno local mostrouse moi satisfeito con este anteproxecto. Entón, xa fixado o marco, con isto quedamos fixado o marco, pois o Concello xa ten a vía libre para proceder a dar pasos firmes para o implantar o transporte a demanda. No plan están clasificadas as liñas de autobús en 2 tipos: comarcal metropolitana, competencia da Xunta, e 2 liñas urbanas, obriga do Concello. Da famosa carta aquela do 10 de decembro, 11, que chegou, non, que saída 11, que mandou a Xunta, na que textualmente dicía remíteselle xunto con esta carta a documentación gráfica das liñas de transporte que deberían ser sustituídas polo Servicio de Transporte Colectivo Urbano de Viaxeiros de competencia municipal. E no anexo aparecen todas. No anexo aparecen os planos de todas, pois resulta que agora dille que non, que se gañou. O gran cambio neste proxecto consiste en que as liñas de transporte escolar pasarán a ser de tipo xeral, un plan que supoñerá un déficit de administración de máis de 500.000 euros. Que non sepamos, as liñas urbanas, en estes momentos as que clasifican como urbanas non están dando déficit. En todo caso, as que serían responsabilidade do Concello serían as urbanas, únicas e exclusivamente as urbanas. Tras este avance, o Concello terá unha reunión coa Asociación de Taxistas de Pontevedra para seguir avanzando no transporte a demanda. Os delegados de Comisións Obreiras manifestáronse esta mañá en contra das bases que van a regular o proceso de contratación da nova dirección do Museo de Pontevedra. Os traballadores consideran que é un proxecto irresponsable no que a Deputación Provincial non ten en conta o persoal que actualmente traballa na institución. Os representantes de Comisións Obreiras mostraronse en desacordo coas bases publicadas no Boletín Oficial da provincia para a selección da persoa que dirixirá o Museo de Pontevedra e calificaron como irresponsable o feito de que a institución permaneza 5 meses máis en dirección. O señor Mosquera non lle parecemos o suficientemente preparados, aínda que case todos levamos máis de 20 anos traballando no museo, non lle parecemos o bastante bons para poder, nin sequera, estar ocupando transitoriamente o posto, algunha das funcións do posto de director ou directora, no entanto que se fai a selección. Os traballadores do museo cuestionan as bases do proceso de contratación porque, segundo eles, chegan tarde e, aínda que é un procedemento legal, aseguran que non lles parece ético. Estas bases levámolas esperando máis de 2 meses, pola improvisación política ao respecto e cuxo resultado final é bastante sorprendente, para mal. Para esta viaxe non facían tampouco falta tantas alforxas. O que se deduce tras a lectura das bases e as declaracións previas para presentalas aos medios é que o Museo de Pontevedra corre o grave perigo de ser sometido a inxerencias políticas. Ademais, denuncian a falta de respeto que, segundo eles, o deputado de Cultura está a ter cara ao cadro de persoal do museo. Somos técnicos e coñecemos e pensamos que non se nos poden pechar as portas, como se deduce das declaracións de Mosquera e das bases que, bueno, non indican ningunha baremación, nin méritos, nin nada, é simplemente presentarse xente con ilusión e con intención ou pensando que o feito de ter unha preparación e unha experiencia lles vai servir de algo e o único que vai servir é o dedo. Aquí di do deputado de Cultura, eu penso que vai ser por detrás do deputado de Cultura alguén que o mande. Dende Comisións Obreiras piden que estas bases se anulen e que se teñan en conta que os traballadores do museo están perfectamente preparados para asumir a dirección. Por solicitaríamos que estas bases se anularan e se fixeran, o sea, que houbera
un grupo de técnicos, pois igual que está acontecendo no proceso de elección do director no Marco de Vigo, hai un equipo de profesionais que saben o que é unha xestión patrimonial e que darán a súa idea. Por outra banda, os delegados sindicais aseguraron que case 4 anos despois de que foran eliminados os organismos autonómicos da Deputación, o museo non ten nin sequera estatutos que regulen o seu funcionamento. Bueno, pois o vicepresidente da Deputación respondeu ao desacordo amosado polos traballadores do museo, explicou que no goberno provincial están seguindo o que di a legislación. Ademais, Mosquera remarcou que están levando a cabo un proxecto ambicioso e que todo aquel que queira presentarse á dirección pode facelo. Claro que se pode presentar, se ten os méritos que non se pode presentar. E máis, levaríamos unha alegría que houbera xente que xa coñeza a casa e o faga. Non logro, a menos que este por atrás dicir que tiña que nomearse alguén actual do museo sin abrilo, non entendo cal é a preocupación. Bueno, seguimos con máis cousas. A construción do campo de fútbol de Ponte Sampaio está paralizada dende hai 2 meses pola crise económica da empresa adxudicataria do traballo, Diserpo. Como consecuencia, o Concello de Pontevedra recibiu unha reclamación de 2 compañías que suministraron material para esa obra, na que exixía que a institución local se fixera cargo da débeda que ascende a máis de 140.000 euros. A petición foi desestimada. A propia lei de contratos establece que non hai pago directo aos subcontratistas, eles amparaban no Código Civil, pero a propia lei de contratos dice que non é posible, por tanto, o que fixo a Xunta de Goberno foi desestimar a petición destas 2 empresas que reclamaban o pago directo a eles. Un era por suministro de ferro e outro era por suministro de pedra para unha de Porriño e outra de Vilagarcía. O Concello de Pontevedra pon un prazo de 2 semanas a Diserpo para solucionar a débeda que ten con Facenda e retomar a construción do campo de fútbol de Ponte Sampaio. Aínda que actualmente está rematado 1/3 do total da obra, o traballo foi paralizado hai 2 meses por problemas económicos na empresa. Por iso, o voceiro do Goberno municipal advertiu esta mañá de que se a empresa non volve a reactivar os traballos a mediados de febreiro, será o Concello o que tome medidas. Isto implicaría rescindir do contrato polos incumprimentos desa empresa adxudicataria. Bueno, pois estaremos pendentes a ver como se van desenvolvendo os acontecementos. Máis cousas, a Asociación Española contra o Cancro realizou hoxe, con motivo da celebración do Día Mundial contra esta doenza, unha actividade de concienciación. Con ela, o colectivo pretende reivindicar a importancia da atención psicolóxica tanto para os pacientes como para os seus familiares. No Día Mundial contra o Cancro, a Asociación Española contra esta enfermidade quiso resaltar a importancia da atención psicolóxica tanto para os pacientes como para as súas familias, xa que dentro dos hospitais non sempre se conseguen facilitar estes servizos. Bueno, pois non nos necesita toda a población realmente, non? Se estima que alrededor dun 30% destas persoas, incluindo pacientes familiares, poden necesitar esa atención psicolóxica. Por qué? Pois para evitar ou para prevenir que se desarrollen determinados trastornos psicolóxicos, pois, sobre todo ansiosos ou depresivos, pero tamén para que se sobreleve a enfermidade de todo o proceso, que a veces é moi largo e moi duro, dunha mellor maneira posible, non? Con mellor actitudes e con menos sintomatoloxía emocional negativa. En Galiza, alrededor de 16.000 persoas que padecen esta enfermidade precisarían un tratamento psicolóxico personalizado. Delas, 5.200 persoas son de Pontevedra. Eu creo que a visibilidade, non? Que a xente nos coñeza, que sepa que existe este servicio e que non teña barreiras, non? Para, por si ve que pode necesitar un apoio, que non teña medo a pedilo. E tamén pois que os sanitarios, realmente que o personal sanitario, oncolóxico, sobre todo, que está en contacto directo con esas persoas, pois que poidan avaliar con unha escala rápida o malestar emocional, ese estrés que teñen os pacientes desde aí, para que poidan derivalo a un servicio especializado cando sea preciso, non? Eu creo que se colaboramos entre todos, pois podemos dar mellor atención a eses pacientes e esas familias. A Asociación Española contra o Cancro presentou esta mañá unha exposición fotográfica e un mural no que invitaban a todas as persoas que se achegaban á Praza da Ferraría a pegar as súas mensaxes de apoio e ánimo para os doentes. Bueno, pois estamos bastante contentos. A verdade é que temos bastantes mensaxes pegados no mural, esperamos, ainda nos queda un ratiño que o completemos un pouquiño máis. Tamén lle agradezco a todas as persoas que pararon e que nos dedicaron un ratiño a escribir algo bonito. Visibilidade, apoio e colaboración son os piares centrais para a concienciación e a implicación por parte de todos. Por iso é tan importante que se siga celebrando un día como hoxe.
Polémica en Poio polos cambios introducidos para as celebracións do Entroido deste 2019. Dende o Partido Popular acusan o goberno local de decidir unilateralmente eliminar a saída do desfile dende Campelo. A edil de Festas, pola súa banda, defende que a medida foi aprobada por unanimidade no encontro mantido pasado venres con 9 dos colectivos implicados nesta festa. Os cambios na programación do Entroido de Poio para este ano foron aprobados por unanimidade nun encontro mantido o pasado venres con varios colectivos implicados. Así o asegurou a edil de Festas do Concello. E as novas que salen hoxe na prensa de que todo isto se fixo a costas dos colectivos é unha falacia, é unha mentira. É dicir, se leva traballando nesta programación 2 semanas, con total transparencia, porque podo decir rotundamente que a ningún colectivo se lle dixo que isto era un secreto e que non podían contalo, polo tanto, mentira que se este facendo ás costas dos colectivos. Lidia Salgueiro saiu ao paso das críticas do Partido Popular, que acusaba o Executivo local de falta de respecto do goberno aos veciños de Campelo por eliminar a saída do desfile do Entroido do lugar. A proposta municipal é repetir o percorrido que xa empregaron na cabalgata de Reis por motivos de seguridade. Si mantemos o percorrido digamos que foi o que se fixo co galo do que era a cabalgata de Reis, é dicir, o operativo de tráfico sería o mismo, e tendo en conta pois si valorábamos o acceso directo a seca, pois que podría haber algunha complicación co tráfico, e bueno, aí en ese caso estamos pendentes de que a Policía Local nos dé a súa información. Salgueiro recoñeceu que dende Campelo xa manifestaran a súa oposición ao cambio, que finalmente foi respaldado polo resto de colectivos. Para compensar a parroquia, acordouse que Campelo acollerá unha gran festa de benvida do Entroido para presentar o Galo Fodórico. En terros como desfile, o único que mantén un pouco a estructura de anos anteriores, pero sí que vai haber un cambio tamén, o de Samieira, polo que vos comentaba antes, eles fan intercambios entre comparsas e evidentemente, se eles van a outros lugares e a cambio de que o seu veña a comparsa que o invita, pois nese sentido nos llevamos a respetar esa actividade que eles tiñan. E no caso de Lourido e de Combarro, eles mesmos entendían que o desfile non tiña moito sentido e se lles vai a facer unha festa temática e se acordou con eles que fose así. Evidentemente, a figura do Mesilón e do Berberecho nesas festas temáticas estará presente. O desfile central celebrarase o domingo 3 de marzo ao longo da PO 308, mentres que o enterro do Galo Fodórico servirá como broche final ás festas. A programación desenvolverase do 1 ao 17 de febreiro, concentrando as datas máis relevantes para acurtar a duración. Pontevedra volverá a converterse no escenario elixido para celebrar un campeonato de España desta volta do Máster de Natación. O evento, que se vai celebrar do 7 ao 10 de febreiro, atraerá a cidade a máis de 1.200 deportistas. En ese impacto y en ese estudio que se hizo años atrás, hay una media de gasto en la ciudad de unos 100.000 euros, que multiplicado por 4 o 5 días estamos hablando de 400-500.000 euros. Por tanto, yo creo que la apuesta de la ciudad en este sentido, alcalde, vale la pena. De todos os participantes, 700 serán homes e 400 mulleres. Haberá deportistas tan coñecidos como o ciclista Óscar Pereiro. Ademais, esta 25ª edición está previsto que participen 5 clubs de Galicia. O evento, que se celebrará no Complexo Deportivo Rías do Sur, é un exemplo de colaboración entre as diversas administracións que fan da cidade un referente na organización de eventos deportivos. De feito, o presidente da Federación Española de Natación sinalou esta mañá que aproveitarán esta cita para facer unha enquisa entre os participantes e coñecer así o verdadeiro feedback da competición, co obxectivo de que a Boa Vila sexa escenario de futuros campeonatos. Pois así poñamos o punto de final a este primeiro Pontevedras desde esta semana. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, no Facebook, no Twitter e na nosa canle de YouTube. A partir das 9:30, mañá estaremos aquí de volta para contarlles máis noticias. Pasen boa noite.